Radio Inte, xentes da Galiza. Do norte de Portugal. Doutros mundos e lugares. Estamos no AR, na Facultade de Xornalismo, nun especial Ponte nas Ondas. Ponte a escoitar Falafra, a fala do Antón Fraguas. E ponte a escoitar esta breve cortina musical interpretada por Saleta, Iago e mais eu, amosando que somos un centro de referencia na comarca ao termos de bacharelato de artes escénicas e musicais. Mais non sexades maleducados, que aínda non nos presentamos. Acompáñame no estudo, Zaida. Hola. Laura. Hola. Saleta. Hola. Iago. Hola. Eric. Boas. E quen vos fala, Carlota. E como non antes de comezar, dar as grazas ao maravilloso equipo técnico de Ponte nas Ondas, que fai posible a maxia na radio. E dinos, Laura, que menú servimos hoxe aos nosos ointes? Pois hoxe como primeiro plato teremos unha entrevista coa nosa profe e tamén xornalista María Rúa, que ben acompañada de Valentina. Hola. Hola. María desenvolveu no noso barrio, das Fontiñas, verdade que soa ben, e co seu alumnado un proxecto, o galego a pé de barrio, e contarános un chisquiño en que consiste. E remataremos cunha reivindicación para o noso centro. Que non temos saón de actos. Os postres e petiscos serán as interpretacións a cargo de Saleta, Iago e Eric, auténticos monstros da música, ademais da comunicación. Cruzamos con vos o Sare Sarela. Estades na ponte. Ponte nas ondas e navega con nós polo Fraguas, por Compostela. Ola, profe, contanos como xurdiu a idea do proxecto O Galego a Pé de Barrio e como o desenvolvestes. Hola, bo día. Pois o proxecto Galego a Pé de Barrio xurdiu dunha necesidade que apreciamos nas aulas. A comezo de curso fixemos unha enquisa sobre o uso do galego no centro de ensino, mais tamén no ámbito familiar e no ámbito social. E desa enquisa saíron uns datos estatísticos onde observábamos que había un uso diglósico entre o noso alumnado, non? Entón, a partir de aí, pois decidimos facer algo para cambialo. E dai naceu un pouco esta iniciativa. Non sei, Valentina, como alumna, como viviu? Pois a verdade é que ti como profe tes moi boas iniciativas e pois este proxecto xurdiu diso e tamén da enquisa saíron datos como, por exemplo, que hai xente que quere falalo, pero como a maioría non o fala, pois non o falan. Entón decidimos facer isto como unha forma de fomentar o galego no noso barrio, por lo menos nun anaquiño de Compostela. En que punto do proxecto estades agora? Que vos queda por facer? Pois mira, realmente esta foi a primeira fase do proxecto e pensamos que este curso probablemente, quitando certas dinamizacións, vai a quedar aí. Sí que é certo que agora estamos nesta fase inicial, onde detectamos o problema. Isto está dentro dun proxecto de aprendizaxe e servicio, empregando esa metodoloxía. Entón, partindo desa base, poñémonos en contacto cos locais, os locais aceptan participar nesta campaña, facemos a difusión e agora estamos, sobre todo, facendo difusión a través das redes sociais. Iso está o facendo o alumnado, é dicir, eu son un pouco, como sempre digo, a directora da orquesta, pero as traballadoras sodes vos, verdade, Valentina? Sí, de feito, esta semana tócanos a nós, a nosa clase, ter a conta de Instagram. Pois, en verdade, o que queda por facer é intentar seguir fomentando o galego, xa estamos no terceiro trimestre, e pois hai que enfocarse non só nos estudos, sino tamén pois no ámbito social, fomentar todo isto. E despois a idea é para os cursos próximos, pois ir facendo outras etapas que partan do fomento do uso do galego, pero ao mellor xa non só no ámbito do comercio, senón que de repente ampliámolo e empezamos a ser un pouco máis ambiciosas, non? Pouquinho a pouco.
pois xa para ir rematando, como valorades a reacción do barrio e os comercios a esta campaña? Bueno, eu penso que a reacción do barrio foi moi positiva en xeral. A maior parte dos comercios, especialmente todos eses comercios que non forman parte de grandes superficies, é dicir, que basicamente a súa clientela, digamos, son as veciñas e os veciños do barrio, pois foron super favorables e pareceulle super ben unirse á campaña. E partindo dai, pois, penso que a idea é que o alumnado e toda a xente que forma parte do barrio se dé conta que alrededor do galego hai moitísimas opcións de ocio, opcións de comercio, opcións de dar un paso e cambiar a túa vida e poder facelo en lingua galega e, sobre todo, partir de normalizalo, é dicir, que falar en galego, ir comprar en galego, namorarse en galego, cantar cancións en galego, é algo normal, o sea, non é nin mellor nin peor, simplemente ten que ser normal. Non sei, Valentina, ti como vives? Sí, nos, pois, para ir aos comercios esos sitios, pois, fixemos pegatinas para ir repartiendo, pois, cada comercio que aceptaba falar galego e participar no noso proxecto, pois pegaba na fronte na porta do comercio para que a xente soubera que ali se pode falar galego e que van ser tratados en galego. E pois en verdade foi todo moi positivo, a xente está moi disposta a participar, pero o galego non só é un proxecto do instituto, é unha cousa que temos que ter en conta realmente, pois eu creo que os comercios realmente están empleando pois o galego como o pedimos. Nos queremos que a identidade de ser de Fontiñas, a identidade do 15.707 estea tamén vencellada a identidade de falar en galego. Queremos que se entenda ser do barrio como todo iso. Pois moitísimas grazas, Valentina e María, por estar aquí connosco. Moitas gracias a vos. Estamos chegando ao final do programa e queremos partillar con vos unha demanda, unha emerxencia artística e educativa. Sí, somos o centro de referencia no Bacharelato de Artes Escénicas e Musicais da comarca, unha potencia escénica, con 4 grupos de teatro, con membros da orquesta, da regueifa, musicais... E non temos salón de actos, ensaiamos... Na antiga casa do conserxe. Que nos chamamos Zulo, pois... Amoreanse os instrumentos no que sería unha diminuta sala. Os monólogos no baño, un despropósito. Ah, por iso soaba a regueifa ao comezo. E que tras 20 anos escritos á inspección, conselleiros que pasan polo centro e ven o gran nivel doce das artistas. O caso é que non hai un patacón. Polo que por non chorar a cangas, empregamos o formato retranqueiro, reivindicativo por excelencia da nosa terra. A regueifa. E con ela deixámosvos. Que saibades que foi gravada nos estudos Zulo Artics. Fala Afra. E falaron e regueifaron, como nos dicimos, os e as artistas do IES Antón Fraguas.